porque claro, todo isto estamos montando sin toda esta xente, os que estades aquí os de fora, non tiña sentido ningún. É a razón de ser de todo. Por lo tanto, que feta vídeos aí, cociñas, tío. percusións. Un berro, último berro. Pablo da Lama. Aí o saxofón. Vamos a deixar que toque un guitarrista ou que, sí? Loli, fainos algo aí. Ela ten Jorge, joder, vamos a deixar, venga, va. Teira.
Oxe, a tope. Onde vai Mourón? O cabrón de Mourón non subiu, o cabrón de Mourón. Está preparando os discos. Aplauso pa Dios que te creí, un Castomán, con a Yeye, toda a tropa machina, a música toda da comarca, hostia, que siga así a historia. ¡Lo mismos! ¡Ande! Ey, gente mito, un aplauso, por favor. ¡La guitarra! Arrímate. Manolo a batería, o do Vilariño, rapaz do Vilariño. No son, estuvo Grela ali a fondo non moi boa ubicación porque non ten escoita na pista, está algo transmitido. Gracias Grela, gracias a xente da Sala Hostel por acordar con nós esta festa e a toda a xente que estuvestes aquí tamén traballando, facendo foto, facendo vídeo e eso, pois unha aperta a todo Xurxo, Bardeiro, que estuveron aí en producción, Andrés, que está aquí con nós traballando toda a noite tamén. E nada, hasta sempre, de verdad. Vamos a deixarnos con Mourón e Adrián, vale, hasta sempre. Moitas gracias. Hasta sempre. Un saludo a todos aquí a esta xente.